As autoridades españolas traballan cun horizonte curto. Esperan que Martiño Ramos, o profesor de Ourense condenado por violar unha alumna, poida ser trasladado en cuestión de horas ou como moito días para cumprir aquí a súa condena de 13 anos de prisión. Demetrio. Sí, aunque non hai tratado oficial, tratado de extradición entre Cuba e España, si xa se fixo a solicitude oficial e agardase que nos próximos días sexa trasladado aquí a España e aquí cumpla íntegramente esa condena de 13 anos e medio de cárcere, condenado por abusar e violar a unha nena de 12 anos que foi 4 anos alumna deste individuo que fuxiu o pasado mes de xullo daqui de España. Primeiro pasou por Portugal, Brasil, Perú e ao final recabou en Cuba. A policía sospeita que tivo algún tipo de axuda por a rapidez. En apenas 4 meses conseguiu instalarse na illa e levar unha vida casi normal. Martiño Ramos, prófugo na listaxe dos 10 fuxitivos máis buscados, tiña unha orde internacional de detención por agresión sexual agravada a unha alumna de 12 anos. Foi condenado por estes feitos a 13 anos e medio de cadea. A súa detención produciuse o pasado venres na casa na que residía na Habana. Inicialmente está tranquilo y sí que estaba en su domicilio que tenía en La Habana y sí que manifiesta a las fuerzas policiales que ejecutaron esa detención pues que desconocía que estaba siendo perseguido por España, que tenía algo pendiente en España. Es una estratagema, digamos, como que pudiera ser una confusión, pero en el momento que se dan cuenta que está todo ya más que hablado y confirmado, pues digamos que ya asumen su nueva situación. Tiña redes sociais, facíase pasar por fotógrafo e participaba en eventos artísticos e culturais. A súa intención era quedar en Cuba. Pues pasar completamente desapercibido, llevaba una vida tranquila, estaba intentando regularizar su situación allí en la isla. De hecho, parece ser que intentaba casarse con alguna mujer allí. A colaboración das autoridades españolas e cubanas permitiu localizalo e proceder finalmente á súa detención. Esta persona estará en prisión, en una prisión de Cuba, hasta que judicialmente en Cuba resuelvan conceder la extradición a España. A documentación xa está presentada e, polo tanto, confiamos en que nas próximas horas, nos próximos días, Martiño poida estar en España para cumplir a pena que foi condenado. Unha vez chega a España, será conducido directamente á prisión para cumprir a condena imposta polo xulgado. O Goberno xa elixiu, aposta por unha persoa moi próxima a García Ortiz para sustituílo á fronte da Fiscalía Xeral do Estado tras a condena por revelación de segredos. A proposta do Executivo é Teresa Peramato, de 63 anos e de claro perfil progresista. María Cheda. Si, cambia o nome do que se pon á fronte da Fiscalía, pero mantense a mesma liña. Non é casual que os de Sánchez elixiran hoxe, 25 de novembro, para nomear a Teresa Peramato, precisamente polo seu perfil feminista. Destaca tamén a fiscal pola defensa que fixo da criticada lei do só sí e sí, e ten agora un duro camiño para recuperar o prestixio da institución despois desa condena histórica a García Ortiz. Defenden dende o Goberno unha traxectoria impecable e o Partido Popular pregúntase se Sánchez vai deixar de politizar a institución, a Fiscalía, e se dende o Goberno van deixar de alentar para sair ás rúas e protestar contra o Tribunal Supremo. Un que marcha Álvaro García Ortiz e unha que está a piques de entrar Teresa Peramato. A Fiscalía Xeral do Estado cambia de responsable, pero non de perfil. Perfil progresista e persoa moi próxima a García Ortiz. O Goberno aposta pola continuidade. No hay ninguna duda de que es una persona absolutamente idónea para llevar a cabo los retos que tiene por delante el Ministerio Fiscal. Teresa Peramato, de 63 anos, ten unha estreita relación cos dous últimos fiscais xerais, Dolores Delgado e García Ortiz. Ela apadriñouna cando a nomearon fiscal de sala contra a violencia sobre a muller. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de fiscal de sala. E da man de García Ortiz foi promovida a xefa da sección penal da Fiscalía do Supremo, un dos cargos máis relevantes da carreira. Confiamos en que hará un buen trabajo. Sumar avala o seu nomeamento e celebra o seu perfil. Esté comprometida con el feminismo y con la igualdad. Peramato leva 35 anos na carreira fiscal e está recoñecida como unha referencia en violencia de xénero. Foi unha das impulsoras da especialización xudicial e foi unha das defensoras da lei do só sí e sí. No tengo nada que objetar.
Segundo a Asociación de Fiscais, nada que obxetar o seu currículo, pero si lle afean ao goberno o camiño que tomou coa Fiscalía. Cuando dijo de quién depende la Fiscalía, pues eso, pues es que sigue así. Para o PP, somos lo que hacemos y, por tanto, hay que ver cómo se comporta la nueva Fiscal General del Estado. Ahora, es evidente que una persona que ha defendido en su trayectoria la ley del solo sí es sí, pues bueno, a mí me sorprende como mujer. Antes de ser nomeada oficialmente, Teresa Peramato debe recibir un informe do Consello do Poder Xudicial e comparecer na Comisión de Xustiza do Congreso. Temos reaccións tamén aquí en Galicia. Esta remuda, os socialistas súmanse ás críticas ao Tribunal Supremo pola condena a García Ortiz. A Xunta cree que non é responsable chamar a movilización contra os xuíces. Profundamente democrático, hai que empezar a entender que é normal, cando un non comparte unha sentencia, que acepte, pero que tamén democráticamente manifeste a súa posición sobre se lle parece ben ou lle parece mal, non? E o grave o que se está producindo, non? Que non se produxera a dimisión cando foi a apertura do xuízo oral, que non dimitira o propio fiscal, que non o cesara o propio goberno, e ademais que neste momento pois unha vicepresidenta do goberno no día de onte cuestionara a separación de poderes. Un xornal, El Español, insiste na reunión entre Pedro Sánchez e Arnaldo Otegi nun casarío para negociar a moción de censura contra Rajoy. Malia que os dous protagonistas negaron que se celebrara, este diario sinala que no móvil de Coldo habería datos sobre a xuntanza. O teléfono móvil de Coldo podería ter mensaxes sobre a reunión entre Pedro Sánchez e Arnaldo Otegi, e o que publica o xornal El Español, que insiste nesa xuntanza previa moción de censura de 2018. Tamén apuntan que Coldo recoñece que conduciu a Sánchez e a Cerdán a ese encontro. O propio presidente do goberno negou esa reunión. Eso es mentira. Dende Bildu, Otegi acusa de mentir a Coldo e a El Español e asegura que non tería motivos para ocultar a reunión se fose certa. Y yo les digo que esa información es rotunda y absolutamente falsa, del principio al final. O Partido Popular acusa a Sánchez de pactar cun terrorista o futuro do país. Si tenemos que creer la versión de Arnaldo Otegi, un condenado por sentencia firme por colaboración con banda terrorista, o si hai que creer al portero de un puticlub. Este xoves celebrarase a vista no Tribunal Supremo para revisar a liberdade de Coldo García e do exministro Ábalos. As acusacións populares pedirán o seu ingreso en prisión provisional. Ainda sobre este caso, o xornal El País publica que a empresa Servinavar vinculada a Santos Cerdán contratou un home condenado por violencia de xénero e en terceiro grau penitenciario. Era, ademais, cuñado do exsecretario de Organización do PSOE. Foi condenado por queimar o coche da súa exmuller. Joder, bien. Hoxe, precisamente 25 de novembro, día para a eliminación da violencia contra as mulleres, e para esta tarde hai convocadas marchas nas principais cidades de toda España, pero xa esta mañá houbo numerosos actos institucionais nos que se evidenciou que as forzas políticas non se poñen de acordo en como atallar esta lacra. Nesta xornada, a clase política volve pedir que se erradique a violencia contra as mulleres cun acto no Senado. Inasumible. La brutal onda expansiva desta violencia. E outro no Congreso. Es un lastre para nuestra democracia. Pero máis aló da censura obrigada ou das boas palabras, a efeméride convértese tamén en argumento pro reproche entre partidos. Podemos e Sumar critican o líder do PP, Alberto Núñez Feijóo, por anunciar que derrogará a lei do só si e si se chega ao goberno. Su machismo es un peligro para las mujeres. Pedirle a las derechas en nuestro país que dejen de jugar con nuestras vidas. Pros populares, Pedro Sánchez preside o goberno que máis dano fixo ás mulleres. O último exemplo din o fallo nas pulseiras antimaltrato. Por respeto a todas esas mujeres, es que la ministra de Igualdad dimita. Yo creo que ese es el acto que estamos todos esperando en un día como hoy. Lonxe de cesar a ministra Redondo, o goberno reafírmase na súa estrategia fronte ás críticas da oposición. La violencia contra la mujer requiere de unidad y determinación. Y por eso no vamos tampoco a permitir ni un paso atrás. A ministra de Igualdade acudirá esta tarde ás dúas manifestacións que hai convocadas en Madrid, porque un ano máis o feminismo volverá a marchar dividido en moitas localidades. As rúas de máis de 40 cidades de España volverán tinguirse de violeta neste 25 de novembro.
En Galicia foron as empresas aliadas contra a violencia machistas que tomaron hoxe o protagonismo. Unhas 300 compañías, entre elas a Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, utilizan xa a guía elaborada pola Xunta para detectar no entorno laboral mulleres que poidan estar sufrindo violencia de xénero e activar así a súa protección. O Nadal e o Black Friday fan que esta sexa unha das semanas de maior actividade comercial do ano. Por iso a DXT está intensificando un control especial de vixilancia sobre as furgonetas. Nuns intres, neste telexornal, contámoslles todos os detalles. A xuíza que investiga a Dina de Valencia solicita máis información sobre o xantar no restaurante El Ventorro. Pediulle ao dono do local que facilite a factura dese xantar entre Carlos Mazón e a xornalista Maribel Villaplana. Tamén pediu unha foto do reservado onde comeron e as medidas da sala. E a Juanfran Pérez Llorca, candidato á presidencia da Generalitat, a xuíza solicitalle que achegue a factura do teléfono co que falou con Mazón. Chegan cambios importantes para quen teña ou vaya a asinar un contrato formativo. O Consello de Ministros acaba de aprobar o novo Real Decreto que regula ese tipo de contratación. As empresas poderán asinar entre 3 e 30 contratos, segundo o seu tamaño, e estarán destinados a mozos de ata 30 anos. Terán unha duración máxima de 2 anos, salario non inferior ao SMI e cotización completa á Seguridade Social. Tamén no ámbito do traballo, o ERE en Telefónica afectará finalmente a 5.459 traballadores das 5 filiais da compañía. A máis golpeada é Telefónica España, con máis de 3.600 despedimentos, o 40% do seu cadro de persoal. En Galicia, Telefónica ten 500 empregados, aínda pendentes de saber como se vai aplicar aquí o axuste. A ministra de Traballo, Yolanda Díaz, critica o ERE nunha carta que lle enviou á SEPI, a Sociedade Pública, que ten un 10% de Telefónica. Una empresa que tiene beneficios y que está participada con los recursos públicos, es decir, de los ciudadanos y ciudadanas españolas, despida a más de 5.000 trabajadores y trabajadoras. Lo digo así de claro. Yo misma he remitido una carta a la presidenta de la SEPI. E os partidos galegos están reaccionando hoxe ao informe, o estudo sobre o potencial mineiro de Galicia e as posibilidades de que aquí se exploten minerais estratégicos para a Unión Europea. Mentres uns ven unha oportunidade para crear no noso país emprego, outros alertan do risco de repetir modelos que só benefician unhas empresas e deixan ademais un impacto ambiental forte no territorio. Galicia ten 18 dos 34 minerais básicos da nova economía. Móviles, coches eléctricos, paneis solares, baterías... A Unión Europea precisa deses recursos para non depender tanto de outros países. Que Galicia teña eses recursos a súa disposición é unha magnífica noticia. Magnífica. Que creo que debería alegrar a calquera que se considere galego. Desde o BNG non o teñen tan claro. Os recursos deben explotarse para que revirtan en Galicia, non por beneficio duns poucos. E o modelo do Partido Popular vai en sentido contrario, que é o de poñer eses recursos, esa riqueza natural de Galiza, pois única e exclusivamente ao servizo dos intereses do lobby eléctrico, do lobby enerxético. Evitando os trazos grosos, o Grupo Socialista xa avisa, haberá que estudar caso por caso. Cada un das explotacións teñen vida propia. É dicir, cada un das explotacións hai que estudialas dende o punto de vista da sostenibilidade total. A principios do próximo ano haberá unha nova convocatoria de dereitos mineiros de investigación. Todo apunta a que a Xunta vai priorizar eses minerais tan aprezados pola Unión Europea. Outro sector que levanta a voz é o das empresas que traballan co aluminio. Alertan dunha normativa europea sobre descarbonización que vai entrar en vigor o próximo 1 de xaneiro e que encarece o aluminio importado. O problema é que Alcoa, o único produtor nacional, está prácticamente parada e isto deixa as empresas dependentes dun mercado cada vez máis caro e máis incerto. Es que toda la industria europea, española y gallega podemos sufrir pues un encarecimiento del material, o lo vamos a sufrir con total seguridad, pues muy relevante, por no decir dramático, ¿no? Por eso esa voz de alarma pues también que queremos levantar hoy, ¿no? Realmente estamos muy preocupados porque no estamos hablando de cualquier material, ¿no?
Os alimentos volven dispararse baixo o efecto do Nadal que tira polos prezos á alza. Son precisamente os produtos máis desmandados nestas datas na cesta da compra os que máis encareceron nas últimas semanas. Mariola, ti saíches ao mercado para comprobar como están evolucionando os prezos. Si, a proba temola aquí na praza, nos peixes e mariscos. Os peixes acumulan no que vai de ano unha suba dun 7%, pero de cara a cea de Noiteboa e a comida do Nadal, seguro que moitos destes produtos chegarán a duplicar o seu prezo. É o caso da cigala, que pasa hoxe a 95 euros, tamén o camarón a 75 e mesmo o percebe a 80 euros. Estas especies de seguro chegarán aos 150 euros nas datas claves do Nadal. Por iso son moitos os consumidores que botan contas e prefiren ir adiantando as compras para esquivar esa escalada dos prezos. Isto peixes e mariscos, fixámonos tamén nas carnes. O que máis subiu un mes pro Nadal é o cabrito de leite, que cotiza xa a entre 25 e 27 euros por kilo. No caso do solombo de tenreira pasa xa dos 28 euros. Nesta carnicería da Praza de Abastos de Ourense agora mesmo non teñen cabritos. Encargámoslo. A escaseza e malia co seu prezo, case 27 euros o kilo, non paran de recibir encargas pro Nadal. Mantúvose todo o ano a 25,90. Hasta fai uns 2 ou 3 semanas que hubo que volverlo a subilo a €1, que está ahora mesmo a 26,90. Temos o cabrito a 25 e temos o cordeiro a 19,90. E logo a terneira, bueno, depende de que partes. Se hai demanda e hai escasez de tal, pues normal é que suba. A tenreira tamén subiu, o solombo está, por exemplo, a 28 euros o kilo, pero xunto co cordeiro e o cabrito de leite son as carnes estrela do Nadal. Que é bastante caro. Hai poucos. Non hai, temos que pagar. O que cría os cabritos ten que comer e hai que darlle a súa parte correspondiente. Pero para a calidade que temos aquí en Galicia, podo decir que esperaba maiores subas que non as deste ano. Pero bueno, que se nota, sí. Para un sueldo normal, notase e moito. E a falta dun mes para as festas, todo apunta que os prezos aínda poidan subir un pouco máis. Eu conto que sí, que algo subirá, €1 e pico, que algo que subirá. Esperemos que se quede así, claro. Ojalá que non, pero según está previsto, me temo que sí, que algo aínda vai subir. Comer carne no Nadal suporá, pois, un importante desembolso económico para as familias galegas. E é que para asumir eses prezos, boa falta fai a paga extra de Nadal que os pensionistas cobran en novembro. A pensión media en España está en 1.316 euros, un 4,4% máis que o ano pasado. Para facer a media contanse as de xubilación, pero tamén as de incapacidade ou as que cobran as persoas viúvas ou órfas. Comisións Obreiras, UGT e CESIF falan dun avance histórico despois dunha maratoniana negociación cos Sergas sobre atención primaria. Din que o acordo que remata con anos de precarización porque os Sergas aceptou melloras que permitirán reforzar equipos, garantir unha mellor organización asistencial e ofrecer mellor atención aos cidadáns. Estes sindicatos non irán a folga, si a mantén a CIGA, sindicato maioritario, que se desmarcou do acordo e mantén, polo tanto, o paro a partir de mañá. Unha negociación longa, é unha negociación moi complexa, non? Insisto, con moitas aristas, con necesidade de tocar moitos puntos, bueno, pero ao final hemos chegado a un acordo no que creo que é moi beneficioso, no, para o que son todos os profesionais sanitarios e que, por outra banda, nos va a permitir pues, garantir a asistencia sanitaria en un momento claramente complicado, no, por unha onda de epidemia de gripe, no, en un entorno tamén de ausencia de profesionais sanitarios. Os países europeos que non teñen aprobado o matrimonio entre persoas do mesmo sexo van ter que recoñecer os que se celebren noutros estados. María Calvo. Sí, a Xustiza Europea acaba de pronunciarse no caso de dous homes polacos que casaron en Alemanha. Polonia non recoñece o matrimonio homosexual, pero sí debe manter os dereitos que adquiriron en Alemanha. A sentenza, iso sí, non obriga as autoridades polacas a legalizar o matrimonio entre persoas do mesmo sexo, só a recoñecer os que se celebraron noutros estados da Unión. Ademais de en Polonia, o matrimonio gay tampouco está recoñecido en países como Hungría, Bulgaria, Rumanía ou Eslovaquia. E esta que ven na imaxe é unha senadora dun partido ultranacionalista de Australia
que acudiu ao pleno con burca para pedir que se proíba esa vestimenta no país. O resto dos partidos acusárona de ofender a religión musulmana e foi suspendida durante unha semana. A imaxe deu a volta ao mundo. En Italia están conmocionados cunha historia de película. Sorprenderon un home disfrazado da súa nai falecida para poder cobrar a pensión. A policía acabou atopando o cadáver da muller na casa. Javier Romero. Sí, esta nova tivo moita repercusión aquí na prensa local, onde contan como nunha pequena localidade do norte do país un home de 57 mantivo agochado durante 3 anos o corpo momificado da súa propia nai. E así as cousas, vestido da muller, acudía ás oficinas do Rexistro Civil para facer todos os trámites necesarios para seguir cobrando a súa pensión. A cuestión foi que unha funcionaria sí que sospeitou de todo o que estaba a suceder despois de todo este tempo e agora a policía o ten denunciado por varias cousas: ocultación de cadáver, suplantación de identidade, estafa a seguridade social e falsidade documental. A Garda Civil detivo na Rioxa un presunto depredador sexual. Captaba menores a través das redes sociais. Sorprendérono cunha menor que estaba desaparecida e que xa está de volta cos seus pais. O detido ten 39 anos. Está a ser investigado por agresión sexual, corrupción de menores, detención ilegal e desobediencia aos axentes da autoridade. En Galicia hoxe foron as empresas aliadas na loita contra a violencia machistas que tomaron o protagonismo. Unhas 300 compañías, entre elas esta, a Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, utilizan xa a guía elaborada pola Xunta para detectar no entorno laboral esas mulleres que poidan estar sufrindo violencia de xénero e poder activar así a súa protección. Recoñecemento da Xunta ás empresas adheridas ao programa para detectar a través dunha guía casos de violencia machista no traballo, o espazo onde pasamos máis horas e onde moitas vítimas poden sentirse seguras. Yo trabajé 32 años en la misma empresa. Vale, estos lugares son claves para identificar las señales del maltrato. A una mujer víctima se le nota cuando es víctima. Y no solo porque tendrá en muchas ocasiones lesiones físicas, sino porque está triste, porque tiene miedo. Porque cando pasamos por alto por signos de violencia, o machismo gaña. 300 empresas galegas usan esta guía que xa permitiu axudar a vítimas a dar o paso de denunciar e conseguir ordes de afastamento. La acompañamos en todo momento sin presión, respetando sus tiempos, sus momentos, sus decisiones, pero que supiese que por parte de la empresa la podíamos asesorar. Alfonso Rueda anuncia que o ano que ven farán protocolos semellantes nas policías locais porque defende a erradicación da violencia de xénero é unha tarefa colectiva. Sigámoslo facendo xuntos, sexamos inflexibles, non toleremos ningún tipo de actitude que negue unha evidencia tan clara como esta, sexamos todos eficaces. Para chamar a atención sobre a violencia machista en Pontevedra, un mural, lembra as mulleres mortas por violencia de xénero e os menores, que son vítimas tamén da violencia vicaria. Son 2.300 azulexos con nomes, idade, data e lugar nos que foron asasinadas dende o ano 2000. No que levamos de ano van 3 vítimas mortais de violencia de xénero aquí, en Galicia. A Josefa asasinou ao seu marido 6 de abril nas Hermidas, no concello ourensán do Bolo. Tiña 76 anos. Aquela tarde, Manuel, de 72, chamou a emerxencias para informar de que tivera unha pelexa coa muller. Matou unha dunha coitelada. Josefa foi a primeira vítima mortal da violencia machista este ano en Galicia. Nunca denunciara o home. Maritza tiña 49 anos cando a matou a parella na súa casa da Coruña. Estaba no programa Biogen por unha agresión anterior coa que se activou o protocolo 0, unha denuncia de oficio. Por iso, sobre Francisco, de 61 anos, pesaba unha orde de afastamento da muller. Na madrugada do domingo 15 de xuño asasinou a coiteladas e con asañamento, segundo revelou a autopsia. O asasinato de Marisol en Campolameiro aínda non consta nas estatísticas oficiais de crimes machistas. 2 excursionistas atoparon un coche queimado no monte con 2 corpos, o dela calcinado dentro, o de Ramón fora con queimaduras parciais.
El tiña un longo historial de denuncias por violencia machista e estaba pendente de ingresar en prisión cando os atoparon mortos en maio deste ano. Ela estaba no sistema Biogen con risco alto e volve a pregunta, que falla? Que unha señora que teña denuncia previa e, sobre todo, que teña unha orden de protección previa resulte cun resultado tan grave como un asesinato, é dicir, é algo insostible no sistema, que aunque falla, quizás falla o inicio, fallan as fases previas de detención do risco. As estatísticas oficiais contan 38 mulleres asasinadas este ano en España por violencia machista. Case o 24% tiñan denuncia previa. E en Lugo xulgan un mozo por agredir sexualmente dúas menores cando tiñan 15 e 17 anos. O acusado enfrontase a unha pena de 13 anos de prisión, pena que pide a Fiscalía e tamén a acusación particular. A súa defensa pide en cambio a libre absolución. O acusado chegou á audiencia desde o cárcere onde cumpre condena por outra causa. Hoxe sentaba no banco dos acusados por 2 delitos de agresión sexual a dúas menores. Os feitos ocorreron en xuño do 2021 no domicilio do acusado. Vítimas e acusado tiñan unha relación de amizade. Segundo o escrito da Fiscalía, o mozo invitounas á súa casa, recibiunas en roupa interior e unha vez dentro propúxolles manter relacións sexuais entre os tres, pero ambas negáronse. Nese momento prodúcese a agresión. A unha delas, a máis pequena de 15 anos, violouna. As dúas declararon hoxe a porta pechada. Fiscalía e acusación particular pídenlle 13 anos de prisión, a prohibición de achegarse ás vítimas a menos de 500 metros e de comunicarse con elas durante 10 anos. Liberdade vixiada tras cumprir condena e inhabilitación para exercer calquera profesión que implique contacto con menores e debe indemnizar económicamente ás vítimas. Pola súa banda, a defensa pide a libre absolución. O acusado nega os feitos. O xuízo continúa o xoves coa declaración do acusado. En Santiago, a policía estreita o cerco sobre un mozo que feriu outro adolescente a coiteladas esta fin de semana. Os axentes interrogan as testemuñas da lea para saber exactamente que é o que pasou. Analizan tamén as cámaras de vixilancia e de seguridade da zona para poder identificar o agresor. E a chuvia que caeu con intensidade nas últimas horas deixa unha das imaxes do inverno en Galicia, a apertura da lagoa da Frouxeira en Valdoviño para evitar asolagamentos. Sabela. Marta, é que cando esta lagoa da Frouxeira ten moitísimo caudal de auga, o natural, o lóxico, o normal, o esperado é que rompa e desaugue esa auga ao mar. É algo que pasa, por exemplo, na lagoa de Louro en Muros. Pero que pasa aquí na Frouxeira en Valdoviño? Que hai, entre outras cousas, un impedimento que lle impide facer esa ruptura de xeito natural, entre outras cousas porque hai feita de xeito artificial unha barreira de pedras no fondo da lagoa. E iso complica moito a súa saída porque forma un montículo importante de area que atasca literalmente esa saída. Por lo tanto, hai que facer esa apertura á praia de Valdoviño, que é onde estamos, de xeito manual, desde hai xa moitos anos, manual, pero con máquinas, con pás excavadoras. É algo que hai que facer necesariamente porque senón a elevada cantidade de auga que se acumula na lagoa asolaga e inunda as casas e tamén o paseo marítimo que hai á marxe de toda esta lagoa que ten uns 1.700 metros de longitude. Nos últimos días foi iso exactamente o que sucedeu, que parte do paseo quedou asolagado e de feito hai parte dese paseo aquí en Valdoviño que aínda hoxe permanece pechado para os peóns. Estamos na semana do Black Friday e dispáranse as compras por internet. En España hai máis de 4 millóns de repartos cada día. A maioría fanse en furgoneta e de aí que a DXT está preocupada. Fai unha campaña de control deste tipo de vehículos. Andrea. Sí, a DXT está levando a cabo unha campaña especial de control e vixilancia sobre furgonetas nunha das semanas de máis actividade comercial do ano debido ao Nadal e ao Black Friday. Será ata este domingo 30 de novembro, cando se leve a cabo esta campaña que se está exercendo sobre todo sobre os condutores, pero tamén sobre as furgonetas en todo tipo de estradas, pero principalmente en vías convencionais, en zonas próximas a polígonos industriais, centros comerciais e zonas de carga e descarga. En Galicia, o ano pasado, rexistráronse 7 falecementos relacionados con furgonetas, unha cifra superior á rexistrada o ano anterior. Unha furgoneta podese conducir co mesmo permiso ca un turismo, pero as súas dimensións e a carga fan que o tipo de conducción e tamén o nivel de risco sexa moi distinto.
As estatísticas de sinistralidade evidenciano. Estes vehículos supoñen menos do 8% do parque móvil, pero están implicados nunha gran parte dos accidentes de tráfico con vítimas mortais. Por iso, desde a DXT son obxecto dun traballo específico que intenta equiparar o seu control ao do transporte de mercadorías de maior tamaño. Esa é a razón de campañas como a que se está levando a cabo esta semana. Correcto, realízanse os controles en zonas próximas a centros comerciales, zonas de carga e descarga, e, bueno, o objetivo é reducir a sinistralidade deste tipo de vehículos. Comprobar velocidades que circulan, uso de cinturón, estado de neumáticos, deficiencias técnicas, consumo de alcohol e drogas. A máis diso, verificarán tamén as condicións da estiba da carga, un factor clave á hora de circular e que non sempre se ten en conta pola premura coa que se fai o traballo de reparto, sobre todo en épocas de alta actividade comercial. Estímase que en días como estes de Black Friday ou no Nadal se reparten en España entre 4 e 5 millóns de paquetes cada xornada. Estes días xa hai moitas casas e edificios que locen decoracións de Nadal. É unha práctica cada vez máis estendida. En xeral, a lei non proíbe poñer luces nos balcóns, pero, Carlos, hai algúns límites. Queda un mes pro 25 de decembro e, de momento, son poucos os particulares que se animan a colocar decoración de Nadal no exterior das vivendas. Pero é un costume, certamente, que se vai estendendo. Vémolo xa en negocios nun hotel como este aquí no centro de Vigo. De entrada, a lei non pon obstáculos. Calquera pode colocar un adorno no exterior dunha fachada, sempre e cando non sexa permanente. O Nadal asoma xa nalgúns balcóns. Estes son dos que se adiantan. A lei establece que o exterior dun edificio é un elemento común, pero non proíbe expresamente os adornos. Porque la ley de propiedad horizontal solo se metería en el caso de que fuese un elemento permanente, fijo a la fachada, pero ser un tema temporal, la verdad que no está habiendo, a nivel concello no se está metiendo. Alguén pode pedir que se retiren adornos se xeran molestias ou se modifican notablemente a imaxe dun edificio. En cambio, o habitual, como fixeran aquí, é decorar de acordo. Claro, por supuesto, queda súper bonito, no sé, anima un montón, se ven las calles más bonitas, me encanta. Yo como tengo nietos y a ellos les hace mucha ilusión, pues a mí también me gusta ver cosas así. Axuda que cada vez hai máis opcións e artigos asequibles que estes días xa brillan nas tendas. La luz de Navidad, normal, con colores, con muchos colores, y luego guirnalda de apeto también, y tiene la cinta de brillo, de brillante, todo. A mí me resulta demasiado excesivo. O sea, me gustaría, bien, y me gusta, Navidad, pero Navidad son 15 días. Pues sí, hay exageraciones, sí, pero bueno. Oye, no todos somos iguales. Nin é igual como se decora en cada lugar, nin por materiais, nin por estilo. As que se están a converter nun elemento decorativo cando menos cuestionable son as etiquetas vellas da ITV en Vilagarcía. Parece ser que se puxo de moda entre os condutores pegalas nos farois conforme saen da revisión co adhesivo novo. Nuria. Sí, ninguén sabe quen foi o primeiro que quixo deixar constancia do seu paso pola ITV deixando a etiqueta bella do coche nun dos farois. O caso é que a idea gustou e son xa centos as persoas que replicaron esta idea deixando os farois vestidos de cores. Algúns verán aquí unha forma de arte urbana, outros simplemente vandalismo que compre a tallar. O caso é que mentres ninguén lle poña freo, as etiquetas van a máis cada día lanzando unha única e poderosa mensaxe. Eu tamén pasei a ITV. Hai quen pendura candeados dunha ponte como símbolo do amor eterno. Outros botan moedas a unha pía en busca de sorte e hai quen pega os adhesivos caducados da ITV nun farol con non sabemos que propósito. O certo é que dende hai un tempo os farois que están xusto á saída da ITV de Vilagarcía no polígono de Trabancabadía locen este aspecto. Non sei cal é o motivo, pero sí siguen aí. E cada vez vexo que a xente que as coloca. Vou ter que empezar a colocar as miñas tamén. Pois así empezan as modas, uns e outros alimentando un ritual que para algúns pode ser unha manifestación popular de arte urbana e para outros unha trancallada. Non sei cal é a gracia, nunca lle encontrei a gracia a eso. Para min é unha tontería. A parte dunha porquería, é unha pérdida de tempo.
porque eso non se debe facer. E é que o chan está cheo de lixo pola falta de civismo dos condutores. E a xulgar pola data impresa nos adhesivos, esta moda ven xa de lonxe. A primeira púxose no 2021. No sabíamos ni siquiera que existía esto de las farolas. Lo vimos ayer y hoy decidimos pues también poner nuestra pegatina por primera vez. E cal é o modus operandi? Pois nada, sale da ITV cando leva aprobada, aparca aí para cambiar a pegatina, a pon no poste e coloca a vigente no seu parabrisas, simplemente. ¿Será una moda más como la de los candaditos en los puentes? No. El amor, bueno, pues aquí la ITV del coche. E os mariscadores están xa traballando de novo na ría de Noia despois do último paro forzoso pola marea vermella. A boa nova é que esa toxina remitiu e a mala que hai pouco marisco e cuns prezos aínda baixos, Iria. Sí, pois aquí en Noia, como vedes, os mariscadores regresaron a mar despois do segundo parón por marea vermella no que vai de campaña. Así de todo non son moi optimistas porque din que hai pouco marisco de talla comercial nas praias e tampouco lles convencen os prezos, sobre todo o do berberecho. Confían en que as cotizacións vayan subindo a medida que se aproxime a campaña do Nadal e fagan que pague a pena vir traballar. Está sendo un pouco irregular, pero bueno, por lo menos estamos traballando, que outros anos, o ano anterior xa non se traballou nada. Non é que a produción sea moi boa, mas ben é todo un pouquiño pequeno, non hai tamaños grandes, pero bueno. A japónica pagaron onte a 11,70. Pero, bueno, volvo a repetir, son vísperas de Navidad, teria que subir un pouquiño. E a meixa fina, só temos 1 kilo de cupo, 30 euros. Que se compra ao día, que prepara usted na casa, o seu xeito, que sale rica, con produtos bons e frescos, claro. Comprar no día a día, no comercio de proximidade, o que é da túa propia zona, non comprar produtos que veñen de Perú, de Ecuador ou de México. Llevo aquí un poquito de marisco para pegar un homenaje. O valor de cociñar e de facelo con produtos de temporada, frescos e producidos no propio territorio. Ese valor coñéceno moi ben os consumidores e tamén os mellores cociñeiros do país. 34 deles, algúns con moitas estrelas e soles, madrugan cada día para encher o carro da compra nalgunha das 95 prazas de abastos que temos en Galicia. Tirando do carro, a chef Lucía Freitas e Jorge Pernas, o seu xefe de cociña, percorren a praza de abastos na busca dos mellores produtos do día. O primeiro ingrediente da boa cociña é a confianza. Bueno, eu aquí estou como na casa. Todo cando ti tes unha relación diaria de vir ao mercado, que é o bon, e chegar a coñecer os teus vendedores, eles che van a decir, pois mira, esta centola non está tan chea. Hola, rubia! Moi ben. Posto a posto, van saudando, facendo encargas. Dixo xa a túa nai a da grasa, dos chicharrós? Vale, ti vai de me agradando para os polvoros. A chef testa, proba, coñece novas propostas e fai equipo cos produtores tradicionais. Teño a sorte de ter os restaurantes nas dúas beiras do mercado de abasto. Collo, cheiro cada cebola, collo cada vaina, teño que ver que fabas, merco, teño que saber o que estou cociñando. Non cambiaría isto por nada do mundo. Eu penso que non é moi importante nós como cociñeiras e como cociñeiros crear un ecosistema ao noso redor. Polo menos unha vez á semana e cos pequenos defenden os nosos mellores cociñeiros, hai que achegarse aos mercados de abastos. Hoxe fixérono para presentar a campaña Prato de Mercado, en que colaboran coa Xunta para defender a nosa gastronomía local e de proximidade, a artesanía galega e para fomentar e buscar a excelencia nas 95 prazas de abastos que temos en Galicia. Moito se leva falado e o acordo para descentralizar medicina cara a Coruña e Vigo volve quedar no aire. A propia Facultade de Santiago votou en contra pola preocupación dos profesores e alumnos ante como afectaría a docencia. Agora a decisión pasa ao Consello de Goberno da Universidade que se reúne o venres. Dende a Xunta piden manter o proceso. Creo que en calquera acordo, como neste que temos encima da mesa, todas as partes teñen que ceder. Teñen que ceder algo en favor do interés xeral. É certo que este acordo parte da altura de miras, parte da xenerosidade e parte do convencemento das tres universidades, dos tres rectores, de que vai ser positivo para os estudantes, vai ser positivo para as facultades.
Pois miramos cara ao interior e tamén exterior da comunidade e imos ata a montaña e temos mala visibilidade en Manzaneda, caeron unhas folerpas esta mañanciña, nos 1200 estaba a cota, curiosidade, e agora vemos cara ao litoral, como ven, visibilidade total, con ese aviso por mar de fondo xa, pois botado a menos, a situación vai ser mar en calma nas vindeiras horas. Vemos como vai estar o ceo, eses chubascos que marcan a situación durante esta primeira metade do día, van ir indo un pouco a menos, van quedar ben reducidos precisamente pois a esa zona de montaña, tanto na provincia de Ourense como na provincia de Lugo, pero tamén se van a abrir grandes claros, que por certo xa están dende hai un bo pouco na provincia de Pontevedra. As máximas desta hora no Arco Ártabro, nos 15 graus. Se teñen hoxe ocasión de pasear pola zona portuaria de Ferrol, poderán visitar este barco cheo de historia. É un buque escola británico, un antigo pesqueiro que na actualidade está destinado a tarefas de formación para os oficiais da Real Marina Británica. Os seus tripulantes, preto dunha trintena, saíron hai menos dun mes dende Inglaterra. Mañá mércores partirán cara a Portugal. E a China lánzase de novo ao espazo antes do previsto, cunha misión sorprendente. Rescatar os 3 astronautas que quedaron varados na súa estación espacial. Unha peza de lixo das que andan flotando polo espazo impactou contra a cápsula coa que tiñan que regresar á Terra. Así que houbo que lanzarlles de urxencia esta nave que en principio ían mandalo ano que ven con nova tripulación. 140 秒是1.2级。 O historietista coruñese Premio Nacional de Cómic Miguel Anxo Prado expón ata finais de xaneiro en Madrid case 160 debuxos orixinais. Non só se pode observar, se aún lle chistan moito, poden compralos tamén. Ás poucas horas da inauguración da mostra xa levaban vendidas unha vintena. Miguel Anxo Prado é pai, entre outras criaturas, do noso querido Xabarín. Chegou a traballar en series de animación producidas polo todopoderoso Spielberg e é director do Salón do Cómic da Coruña. Coas súas obras, deixámolos. Ata mañá.